Boas, María. Boas, que tal? Vamos ler. Vamos ler Hoxe imos ler, pero imos ler pouco, eh? Hoxe traemos novela curta, que che parece? Ai, pois moi ben, porque mira, son moi agradecidas as novelas curtas. E que ademais hai xente a que lle gusta ler tochos, pero hai xente que prefire ler en vez de un solo así con máis páxinas, prefire ler varios pequenos, non? Varios, pois, ademais non pesa, podes metelo no bolso, levalo na man e lelo no autobús ou no tren. E por que non tamén nun parque, esperas, nun parque claro, mentras esperas esperas por alguén. Por alguén, en calquera sitio, Eso. pero bueno, pois que conste que hai gordos que están moi ben, eh? Home, hai de todo. Pero bueno, empezamos hoxe con un pequeno. Comezamos con Diego Alfonsín, Non o saben as estrelas, que, como decíamos, é unha novela curta, de feito, levou o 24º Premio Lueiro Rey de novela curta. Ah, é premiada. O autor ten outras obras anteriores, pero esta é a primeira que é de Tui e é a primeira que escribe en galego. Así que tivo éxito, viches, a primeira que escribe xa premio. Trátase, bueno, o protagonista vive nun hostal, pero nun hostal que parece así como medio albergue. Na súa habitación hai 9 camas, e el o que vai contando é a relación que el mantén con cada unha das persoas que van pasando. Claro, ao ser tipo albergue, el está por un tempo longo, digamos, pero hai un que está unha noite, hai outros que está unha semana, outros que... Entón vai contando as relacións entre as distintas que en todas as persoas que pernoctan que van pasando nesa habitación, no hostal. Bueno, está ambientado nun mundo imaginario Está ambientado ou nun nunha cidade que non se especifica cal é, Pero que quen a lea, si coñece a cidade, vaise dar conta Ai, cal é. vale, pois pode ser Santiago, pode Pode ser ser Tui, outras. pode ser Digo Ourense. que quen lea a novela, si coñece esa cidade, vaise Vais a ver. decatar rapidamente de cal é. Pois xa saben, teñen que lela, máis que nada para saber en que cidade se Sí, se desenvolve a trama, non? Se desenvolve a trama. Unha trama bastante interesante porque é de moitos personaxes, aínda que sexa un o protagonista. Sí, que é o que leva o fío condutor. Pois xa ven, unha noveliña corta, pero premiada. Diego Alfonsín, Non o saben as estrelas.